O Campo da Saleta vestiuse de gala este domingo para acoller o día central da 33ª edición da Festa de Exaltación do Pan de Cea. Esta cita declarada de interese turístico de Galicia concentrou neste 2026 todo o seu protagonismo nunha temática moi especial, o Mar de Galicia. Centos de veciños e visitantes deronse cita no municipio ourensán para desfrutar do inconfundible sabor do seu produto estrela e percorrer os diversos expositores gastronómicos con denominación de orixe que engalanaron o recinto, consolidando a cita como un referente imprescindible do verán gastronómico da provincia e atraendo numeroso público de toda a comunidade autónoma. Os actos oficiais da conmemoración botaron a andar cunha salientable proposta cultural. O público arroupou a presentación da exposición denominada Pan de Cea e do emotivo libro fotográfico San Cristovo de Cea, onde o pan é arte. Unha obra de gran valor documental que plasma visualmente a alma, as mans e a tradición dun oficio secular que segue vivo xeración tras xeración grazas á sustitución dos panadeiros locais. As mesas encheronse para a multitudinaria comida popular, onde o pan de Cea foi o acompañante indiscutible dos comensais nunha xornada de convivencia e exaltación. A programación continuou pola tarde co compás musical do concerto de amigos do acordeón de Terras de Celanova, que caldeu o ambiente para outra das grandes citas do día, unha degustación gratuita de produtos do Mar de Galicia para o primeiro centenar de asistentes rexistrados, quen completou a cota dispoñible en poucos minutos. O broche de ouro unha xornada redonda puxo a prestixiosa Orquesta Capitol, encargada de facer bailar a multitude ata o fin de festa, prolongando a celebración ata ben entrada a noite.